Estamos xa de volta en Galicia Informa, chega xa o tempo da entrevista. Hoxe o noso convidado do Espazo Estelae é o secretario xeral de Migración en Funcións, Santiago Camba. Con el conversaremos sobre a súa nova responsabilidade como conselleiro de Emprego en Argentina e sobre a situación dos centros galegos no exterior. Ola, que tal, como están? Benvidos unha semana máis a Estelae, o espazo de entrevistas de Correo Televisión que tamén poden seguir a través de Radio Obradoiro e a través do canal 27 Barbanza. Hoxe conversamos con Santiago Camba, secretario xeral de Migración en Funcións. Señor Camba, moitísimas grazas por estar hoxe connosco e benvido. Moi bons días, o agradecido son eu. Hai uns días será nomeado vostede conselleiro de Emprego e Seguridade Social en Argentina, un cargo que depende do Ministerio de Emprego que dirixe Fátima Báñez. Temos que empezar dándolle a noraboa. Como asume esa nova responsabilidade? Moitísimas gracias. É un cargo que depende funcionalmente máis de Emprego e Seguridade Social, pero orgánicamente depende do Ministerio de Exteriores. É un cargo da Embaixada de España na Argentina. En principio, estou contento por ese nomeamento. Eu creo que, en ese sentido, anteriormente xa fui un conselleiro en Brasil e agora en Buenos Aires. E é un reto importante, sobre todo por a gran colectividade española que temos na Argentina e dentro da colectividade española o importante número de galegos que temos preto de 200.000 na República Argentina. Creo que ten que incorporarse ese novo posto dentro dun mes aproximadamente. En concreto, cales van ser ali as súas funcións? Pois as funcións propias do departamento, o desenrolo da política sociolaboral, o informar ao goberno español das novedades e das políticas sociolaborales, difundir aqueles programas de atención sociosanitaria que ten o goberno español para os emigrantes, axuda tanto os traballadores como os xubilados o traballar na regularización daqueles fluxos migratorios que pode haber en un momento determinado e basicamente esas son as funcións que ten encomendadas un conselleiro de Emprego e Seguridade Social. Como dicía vostede, volve a Argentina, un país no que xa residiu, e volve a desempeñar un traballo no que xa ten experiencia, bueno, noutro país, non? En Brasil, pero ten xa camiño andado, non? Por dicirlo así. Sí, bueno, a colectividade é moito maior en Argentina que en Brasil. Brasil é un país moito máis grande, pero os problemas moitas veces son comuns, despois, claro, tamén hai problemas dependendo do país, as legislacións laborales nos dous países son moi distintas, non teñen nada que ver unha coa outra, e despois a idiosincrasia dos países, inda que en este caso son países cercanos, tampouco ten que ver. Eu creo que é un traballo bonito, un traballo importante, é un traballo que en ese sentido creo que quedan cousas todavía por facer e sobre todo pensando en que hai moitos intereses españois en estos momentos na Argentina e que hai que estar atento á colectividade nos ali. En ese sentido creo que é unha responsabilidade que merece a pena asumir. Non estará, por tanto, con este novo nomeamento, non estará, por tanto, no novo goberno de Alberto Núñez Feijóo. Xa lle pediu o Consello el sobre a persoa máis idónea para sucedelo en emigración? Non me pediu Consello, e ademais que eu creo que o presidente é unha persoa que conoce perfectamente os equipos, a xente que ten con il, o que si pedinlle Consello no momento de Consello e permiso. Eu creo que eu viñenme a Santiago para estar unha legislatura, en ese sentido aconselleime con il, dixenlle a importancia tamén, e el sabe a importancia porque conoce tamén o que son as consellerías no exterior, a importancia que podía ser para Galicia, para os intereses de España, o asumir esta responsabilidade. En ese sentido, o presidente, a verdade é que foi cunha persona que conozco moitos anos, pero que traballei moi a gusto, que traballamos dunha maneira forte, é unha persona que traballando é unha persona dura, pero que ten moi claras as cousas. En ese sentido, creo que foi unha etapa que eu agradezco, e sobre todo agradezco que o presidente houbera pensado en min
para asumir esta responsabilidade durante casi preto de 4 anos. En ese sentido, creo que hai unha labor feita, quedan cousas por facer e por seguir desenrolando no mundo no eido da emigración, pero estou contento e, sobre todo, moi contento de haber traballado co presidente Feijóo. Precisamente vostede é aínda secretario xeral de Migración en funcións, de momento aínda o é, algo avanzaba, pero que balance fai deste tempo a fronte do departamento, cousas conseguidas, cousas que quedaran pendentes? Pois eu creo que se fixe un esforzo grande, sabendo que tuvemos unha legislatura complicada, sobre todo presupuestariamente. Intentamos e conseguimos mantener todos aqueles programas socioasistenciales e sociosanitarios que tiñamos. Eu creo que en ese sentido o esforzo foi denodado. Suprimimos todos aqueles gastos que creíamos innecesarios, que podían ser suntuosos, que podían ser superfluos, e dedicamos realmente aquilo que realmente necesitaba o cidadán e por o que o cidadán nos iba a pedir contas. En ese sentido, axustamos moito os gastos da Secretaría, pero mantuvemos os nosos programas prácticamente na súa totalidade. En ese sentido, fixose un esforzo grande, avanzouse moito na nova lei de galeguidade. A nova lei, sabe vostede que está ultimada, hai un consenso generalizado por os centros no exterior. Xa presentou vostede, non? En moitos deses centros, precisamente. Sí, presentámola en prácticamente todos os centros. Recibimos aportacións de gran número de centros e despois presentámola no Consello de Comunidades Galegas. Pois, por eso, posiblemente non pasou a tempo o Parlamento para que se houbera aprobado antes da legislatura. O Consello de Comunidades foi a finales do mes de xuño, principios de xullo. En ese sentido, bueno, no período estival, cando se convocan eleccións, e non pudo pasar ao Parlamento, pero imagínome que será das primeiras leyes que se leven ao Parlamento en esta legislatura. En ese sentido, como digo, hai un amplio consenso. Eu creo que é unha boa lei, unha lei moi traballada, unha lei con moitas aportacións dos centros, da comunidade galega no exterior, unha lei donde se implicaron moitos funcionarios da propia Secretaría, donde se implicou o resto do goberno, e unha lei feita desde adentro, o sea, non pedimos afora ningún tipo de axuda, só os centros para que eles evaluasen e eles fixeran aportacións. En ese sentido, creo que hai aportacións importantes. Xa que fala da nova lei de galeguidade, que supoñemos ser aprobada, como di vostede, próximamente, un pouco en canto este a legislatura en marcha, cales son os aspectos máis novidosos que introduce a normativa? Pois houve unha lei, ou hai unha lei en estes momentos en vigor do ano 83, unha lei que está perto de cumplir 30 anos, que cumpliu unha función importante. Creo que foi unha lei novedosa no seu momento, unha lei importante, pero, bueno, os anos pasan e hai que adecuar as circunstancias. E en ese sentido, eu creo que en estes momentos que falamos dunha Galicia universal, non dunha Galicia interior e unha Galicia exterior, senón dunha Galicia universal, implicar máis os galegos no exterior, non só na vida cultural, sino na económica, na social. Hai que incorporar a xuventude, esas novas generacións de xóvenes que queremos seguir mantendo no exterior, por sobre a mesa o papel tan importante da muller, que quedou moitas veces en un segundo plano, o tema económico empresarial, que non se contemplaba, eu creo que é un dos temas que preocupa moito tamén ao noso presidente, a posibilidade de encontrar mercado no exterior e de utilizar, no bo sentido, os galegos que temos no exterior para chegar a esos mercados, como está pasando en estos momentos con México, como pode estar pasando con Brasil, con Chile, con Argentina, con Uruguai. En ese sentido, tamén dentro desa norma aparecen novedades como os temas de cooperación exterior, que creo que son importantes, a difusión do noso patrimonio, do noso turismo. O sea, creo que é unha lei en ese sentido bastante completa e unha lei que en principio creemos que ten que ser unha lei como todas as normas para durar anos.
Logo falamos do tema da internacionalización das empresas, que é un tema tamén moi interesante e que, como digo vostede, tamén se contempla pois nesa nova lei. Por introducir unha cuestión de actualidade, a do voto emigrante, que xa coñecemos os resultados. Sí. Había case 400.000 galegos no exterior con dereito a votar nas pasadas eleccións autonómicas, só fixo un 3%, 13.000 de case 400.000, a verdade que unha abstención altísima. Era a primeira vez que se aplicaba nos comicios autonómicos ese sistema do voto rogado, que introduce moitos requisitos, hai que inscribirse previamente, bueno, complica un pouco o proceso. Vostede como valora esa baixísima participación, que supoño que a vostede non nos sorprende? Non me sorprende, e ademais avisamos delo antes da aprobación da nova lei. Non me sorprende e ademais preocúpanos. Hai que pensar que o maior dereito que ten un cidadano é o dereito político e a posibilidade en un momento determinado de elixir os seus gobernantes. Eu creo que a partir deste dereito fundamentase o que é a democracia, que se podan elixir os representantes. Por outro lado, eu non estou de acordo, sempre o dixen, co que é o voto rogado. Debeu de ser dos primeiros que o dixo, non? Non sei se o primeiro, pero dos primeiriños. Posiblemente o primeiro, no sentido de que un voto non se roga, un voto é un dereito e os dereitos non se roga. E despois que hai unha serie de dificultades serias. Vostede póñase nunha situación de que cando se convocan as eleccións a finais de agosto, principios de setembro, a xente en Galicia empeza a conocer pouco a pouco que vai haber un proceso electoral, pero imagínese un veciño galego que vive en Chile, que vive en Argentina ou que vive no Mato Grosso en Brasil. Tarda en chegarlle a información, eso por un lado. En segundo lugar, o rogar o voto, ao final supón unha franquicia de correo que teña que chegar á Xunta Electoral unha solicitud. Primeiro teñen que salir o formulario, rellenar ese formulario, enviálo. Os correos, sobre todo en Latinoamérica, funcionan na maioría dos países bastante deficitariamente, e encontrámonos con que hai moita xente que quere votar e que non pode porque as solicitudes, primeiro, non sabe que hai eleccións, despois que hai que facer unha labor de información con moita rapidez, as solicitudes chegan tarde porque os correos, xa digo, non funcionan todo ben que quixéramos, e despois, cando chegan as solicitudes aquí, teñen que enviarlle de novo o sobre con toda a documentación a persoa que solicitou, e esa persoa ou ir ao consulado do que depende ou enviálo por correo certificado ao consulado, co cual encontrámonos con situacións. Eu comentaba monte dun país donde hubo escasamente 1.500 votos e hubo máis de 10.000 solicitudes, pero esa é a tónica general, e o que fai a solicitud é que quere votar. Hubo máis de 30.000 solicitudes que a persoa que se molesta en baixar a solicitud, enviala á Xunta Electoral, falamos de máis de 30.000 aceptadas, e despois que votasen escasamente 13.000, é que hai 17.000 das máis de 30.000 aceptadas que non puderon votar. O sea, que a xente quere votar, pero non se lle dan as ferramentas suficientes para votar. E iso eu creo que hai que pensar en que é un sistema que está fallando, e sobre todo porque son españois con mesmos dereitos que temos os españois que residimos en territorio nacional. Ese sistema do voto rogado vai ser reformado, non? Hai un acordo entre PP e PSOE para facelo. Supoño que a vostede lle parecerá ben, non sei se ten xa clara como debería ser esa reforma ou que se debería tocar. Bueno, fálase de moitos tipos de reforma, fálase incluso de circunscripción no exterior, como a que ten Italia. A circunscripción no exterior conlevaría un cambio constitucional, co cual o proceso enlenteceríase bastante, pero hai que pensar tamén unha cousa, que as normas, como lle dicía, da Lei de Galeguidade, as normas hai que facelas para que duren. O reformar unha lei 6 meses despois ou un ano despois de haberla aprobada, eu son dos que gustaríame que se reformase, pero tamén digo que unha norma hai que pensala moito antes. Outra cousa é un decreto, unha orden comunicada, que, bueno, que hai unha mobilidade, pero unha norma dá a impresión que unha norma, e xa digo, ao marxen de que este de acordo en que se modifique, e se pode modificar canto antes mellor, a veces dá a impresión de que non somos suficientemente serios, porque unha lei
que ten un recorrido de 20, 30 anos, como era a lei electoral que tiñamos, e que nun momento determinado os meses de haber feito unha nova lei, que pensemos xa na reformulación, pois, cuando menos me parece pouco serio, inda que xa digo, isto que non se malinterprete, porque son dos que creo que esa lei necesita unha modificación. E en ese sentido, como cree vostede que teria que ser regulado ese voto emigrante para favorecer a participación e tamén para garantir que sexa un voto transparente e un voto fiable? Bueno, había unha norma anterior que funcionaba dentro do que cabe bastante ben. Eu creo que isto é unha competencia, eu creo que non son dos que debo opinar, é unha competencia dos legisladores nacionais. En ese sentido, eu creo que hai argumentos sobrados para facer unha norma que cumpla as súas expectativas e despois que sea garantista. Desde o goberno galego que sempre se dixo é que o voto debe ser garantista, no sentido de que debe ser un voto non manipulable. Por eso, no seu momento, por exemplo, o Partido Popular pediu o que se axuntara unha fotocopia do DNI ou do pasaporte, un certificado de inscripción consular, senón unha saca con sobres de votación que chega a un país e que se devolve sin que haxa unha documentación que o propio elector, sendo súa, teña que incorporar esa sobre de votación, pois sí que podía albergar certas dudas, e o único que se pide é que sea un voto garantista, que quen vote sexa o elector. Por outro lado, moitas veces falouse do voto do exterior, se non reunía garantías. Non culpabilicemos nin criminalicemos o emigrante, que é o que está sufrindo as consecuencias de todo isto. É un problema máis de partidos que do propio emigrante. En ese sentido, creo que hai que ter unha seriedade, por o cual preocupoume no seu momento certas trabas que puñan algúns partidos, por exemplo, o tema a fotocopia do DNI ou do pasaporte, porque dá a impresión de que non hai motivos suficientes para que poñan estas trabas, e a veces eso sí que conleva ou alberga certas dúbidas. Vostede cree, en todo caso, que está libre de toda sospeita ese voto emigrante? Eu creo que sí, sobre todo por parte do emigrante. Di vostede a frase súa, cantos máis electores poidan votar, moito mellor, pero é consciente tamén, e isto é outro debate diferente, de que hai xente que non, moita xente en Galicia, moitos galegos que non ven con bos ollos, que persoas que levan moitos anos sen vir ou que xa non teñen vinculación con Galicia, pois poidan decidir tamén aquí. Eso, vostede é consciente de que se fala tamén na rúa? Sí, no, por suposto que sí. En estos momentos, ca nova lei, suprimiuse algo que houve moito debate, o tema das eleccións municipais, as eleccións locais, ao final, é para resolver problemas puntuais dentro do propio municipio, e é lógico que unha persoa que leva moitos anos fora, ou que leva toda a súa vida fora, e xa non o que está fora e leva toda a súa vida fora sin voltar, senón o fillo, o neto do emigrante, que nestes momentos recuperaron a nacionalidade e que desconoce onde está o seu concello, pois que deba votar e elixir un alcalde cando os seus problemas están en outro municipio. Eso pode ser entendible. O resto das eleccións, bueno, pois hai opinións para todos os gustos, hai legislacións como a inglesa, donde creo que aquel ciudadano que leva máis de 5 ou 10 anos fora de Gran Bretaña, pois perde o dereito ao sufragio. Bueno, hai moitas posibilidades, habría que estudiarlo profundamente, habría que estudiarlo en serio. Hai unha tesis doctoral feita por un compañeiro de vostedes e moi interesante sobre o voto, un análisis comparado do voto emigrante en distintos países. Hai moitas posibilidades, hai moitas ofertas. O que sí, eu creo que todo aquel que ten dereito a votar, que debe facilitárselle o que poida votar. Unha democracia construyese sobre todo por unha participación alta do electorado á hora de elixir as persoas que os van a representar.
Pois votaron só, dicía eu, 13.000, bueno, non chegan. En todo caso, pronunciáronse de forma moi similar a como fixeron os galegos, non? Os galegos de aquí, que residen en Galicia, quero dicir, non? Houbo moita coincidencia. Sí, ao final, vostede pense que estamos nun mundo globalizado, estamos nun mundo que hai un fluxo de información, e a xente sabe o que está pasando en Galicia, o galego do exterior, que moitas veces dicen para aducir o que non deban de votar, dicen, non, é que non conocen os problemas. Mais ou menos, ao mellor non viven a realidade día a día, pero sí que coñecen os problemas, coñecen que se preocupa da xente, teñen unhas referencias moi claras, e ao final hai unha certa continuidade en ese sentido. En estos momentos, eu creo que apostaron mayoritariamente por o Partido Popular porque hai unha referencia clara de como se están facendo as cousas en Galicia, como nos vamos adiantando a certos acontecementos. Saben o esforzo que leva feito o presidente Feijóo en estos 4 anos, saben que cando os visita, que os problemas que trae de alá inténtanse, búscaselle unha solución. En ese sentido, a xente eu creo que estaba contenta co bo facer do presidente Feijóo e apostaron mayoritariamente no exterior tamén por a continuidade no goberno. Outro asunto, do que xa falábamos algo hai uns minutos, o goberno galego, desde o goberno galego se insiste, se facendo toda a legislatura en que para sair da crise hai dúas estrategias, a innovación e a internacionalización. Bueno, eu pregúntolle como se pode aproveitar ou como se está a aproveitar ou que posibilidades hai de aproveitar a presenza de milleiros e milleiros de galegos no exterior para que os nosos emprendedores poidan dar ese salto fora das nosas fronteiras. Bueno, en estos momentos, vostedes, se ve os datos, as cifras de exportación de Galicia están crecendo a un ritmo moi importante en estos últimos anos. Isto débese, sobre todo, por unha aposta clara do presidente Feijóo. Hai que pensar que o noso mercado natural é o resto do Estado, que a crisis que hai en España, ao final, os nosos produtos costa máis vendelos no resto do Estado, o mercado vai se achicando, e el, o que si tuvo moi claro desde o principio é que había que buscar mercados externos. Os viaxes que fai o exterior fainos sempre, a parte de visitar a colectividade galega, pero fainos con un claro tinte económico-comercial. Dalle unha prioridade ao que pode ser a comercialización dos nosos produtos. En ese sentido estamos, creo que, acadando resultados importantes e posiblemente a moito máis corto plazo do que estimábamos. Hai que pensar que en estes momentos, por exemplo, este tema tan manido de Pemex en México, México, o presidente xa o visitou en 3 ou 4 ocasións, é un mercado importante, un mercado onde temos moita masa empresarial nos alá e, sobre todo, en responsabilidades importantes e ben situada e que chega facilmente a aqueles lugares onde se toman decisións importantes. O presidente, eu podo dicir, que en máis dunha ocasión estuvo co novo presidente de México, incluso antes de ser presidente, que ten unha relación fluida con Peña Nieto, que conoce a maioría dos presidentes latinoamericanos, e é un home que, cando chega aos países, vai buscando ese negocio potencial de Galicia. En estes momentos, xa digo, o de Pemex porque foi un tema moi manido na campaña electoral, pero hai contactos importantes en estes momentos en Brasil, inda que é un mercado máis complexo por o proteccionismo que ten Brasil, con Chile, con Estados Unidos, con Colombia. En ese sentido, creo que o esforzo que se leva feito é importante por parte do presidente, un tema que leva moi de má o presidente, e que incluso está dando resultados a corto plazo, cando pensábamos máis en medio plazo, en 4 ou 5 anos, e vemos co ano, 2 anos, pois que se está conseguindo cousas moi interesantes, moi importantes para Galicia. En esa liña, como dicía, hai que incorporar o galego que está no exterior. Hai que pensar que temos unha masa empresarial galega no exterior importante e, sobre todo,
ben posicionada tanto comercial como políticamente, e que chega moitas veces a donde están os poderes de decisión. En ese sentido, o presidente creo que conoce perfectamente esos resortes, estamos aproveitando. Están entón en América os países con maiores oportunidades neste momento? Bueno, falaba vostede de México, de Brasil, de Colombia, de Estados Unidos. Bueno, Está aí o mercado que máis nos interesa, onde temos no, maiores oportunidades? eu creo que o mercado interesa todo. Que pasa? Que posiblemente vostede me preguntaba por o tema dos galegos no exterior. Os galegos no exterior, sobre todo no ámbito empresarial, están máis en América. España é unha porta de entrada sobre todo de Latinoamérica e Europa. Temos un coñecemento de idioma, de cultura, de moitas cousas que nos unen a Latinoamérica. En estes momentos hai países en Latinoamérica que están crecendo a un ritmo importante, como os que acaba de citar vostede, e despois, por suposto, eso sin desaproveitar os mercados europeos, que son importantes, sin desaproveitar o mercado asiático, que en estes momentos é importante, pero, bueno, inténtase chegar a todas partes, e o que pasa é que estaba falando máis desde a vertiente do noso emigrante. Vostede sabe que en Europa os emigrantes normalmente foron máis o sector laboral, no sentido que están traballando en industrias, grandes industrias, pequenas industrias. Non hai un peso importante de empresarios galegos no resto de Europa, léase Suiza, Alemania, Francia. En ese sentido, en América sí que os temos asentados empresarialmente, e por eso falaba máis de América e como punto de entrada hacia Europa, e de Europa hacia América, e pode ser Galicia un punto non só de entrada, sino tamén de partida. Bueno, a pregunta que teño que facer é moi ampla, pídolle un pouco unha resposta breve, pero en xeral, cal é a situación dos emigrantes galegos? O que máis lles preocupa a vostedes, os problemas máis acuciantes? Pois eu creo que para resumir moito, hai que distinguir, claro, cando se generaliza, a veces un é un tanto grosero, da emigración a Europa, que normalmente ten unha serie de servicios cubertos, son traballadores, non son grandes fortunas, pero sí que teñen uns servicios sanitarios, socioasistenciales, unhas xubilacións decentes. Bueno, son o básico. En ese sentido, preocupanos menos porque teñen o básico, como dice vostede, cuberto. O problema é a poboación envellecida en certos países, sobre todo en Latinoamérica, onde temos un peso de galegos importantes, e onde estes servicios que lle acabo de dicir pois son deficitarios, non chegan, e moitas veces encontrámonos con galegos en situación de auténtica penuria. En ese sentido, eso é o que máis nos preocupa, e sobre todo aqueles galegos que levan toda unha vida loitando por os reveses das situacións políticas e económicas destes países, encóntranse ao mellor nunha edad avanzada e que teñen dificultades serias. Aí nós estamos facendo como administración un esforzo grande, creo que moi valorado, posiblemente sea das administracións autonómicas a que maior esforzo está facendo. Tamén somos a administración autonómica que máis ciudadanos temos no exterior. En ese sentido, o que dicía ao inicio desta entrevista, estamos intentando preservar todos aqueles programas, e de feito fixémolo sin cortapisar partidas, aqueles programas socioasistenciales adicados a estos galegos no exterior. Eso sí, reduxemos moito aqueles gastos de funcionamento interno da propia Secretaría, que a veces fannolo pasar mal, porque na Secretaría mídese desde o bolígrafo que se compra hasta a chamada telefónica que se fai. En ese sentido, creo que, ademais, que en este tipo de cosas o presidente tamén se fixa, o sea que nos ten controlado. En todo caso, falando de viabilidade, tamén estás en riba da mesa o tema da fusión, non sei se é a palabra correcta, pero fusión, en principio, de centros galegos no exterior e de entidades para garantir precisamente que poidan continuar adiante. Isto é unha declaración de intencións ou estáse camiñando nese sentido? Estamos camiñando en ese sentido, é un tema que lle preocupa ao presidente, é un tema que na nova lei de galeguidade tamén se contempla. Ya hai exemplos claros, por exemplo, a Hermandad Galega de Venezuela, o Centro Galego de México, e temos despois en algúns países como Argentina, como Uruguai,
como Cuba, que é posible, como Suiza, donde hai multitud de centros, e veríamos de bo grado que esos centros fosen, nun momento en que as empresas están unindo, que as sociedades ao final teñense que facer máis grandes, sobre todo que teñan que incorporen un peso específico maior, que pensar, por exemplo, na Habana temos 49 centros galegos dentro da propia Habana, co cual que temos unha atomización e moitos centros que a xente que queda, os socios, son xente maiores, centros que poden ir desaparecendo. En ese sentido vemos con moi bo agrado a fusión de centros. Tamén nos hai que pensar que somos galegos e temos a bonomía do galego, pero tamén temos os defectos dos galegos, que somos un tanto individualistas, e iso tamén se traslada ao centro no exterior, e moitas veces é difícil o intentar convencelos. A min dicíame algún galego no exterior, dicía, eso é unha tarea imposible mentras existan persoas que colocaron ladrillos nos propios centros para a súa construcción. E ao mellor teñen algo de razón, o cual non quere dicir que desistamos da necesidade, porque creemos que é bo para os propios centros desa unión, desa fusión que se está facendo en algúns centros, pero que ten que ser moito máis amplia e, sobre todo, quedarnos con centros con moito peso, con moita solvencia, moi sólidos, e xa digo, hai antecedentes e hai referencias que poden ser válidas para esta fusión. Estes días estamos tamén atentos ao que pasa co Hospital do Centro Galego de Bos Aires, que ven de ser intervido pola Xustiza Argentina. Din os socialistas que foi a Xunta de Núñez Feijóo a responsable de que se chegara a esta situación. Bueno, os socialistas saben perfectamente, e eu en algún momento con doña Marisol Soneira temos estado en algún debate. Eu vou dicir, eu conozco, creo que bastante ben o Centro Galego de Bos Aires, primeiro porque estuve en casi 2 anos xestionando a Fundación Galicia Saúde en Bos Aires. Cando cheguei eu á Fundación no ano 2005 debíase 30 millóns de pesos, 5 millóns de euros. Cando marchei ano e medio despois debíase a mesma cantidad, e todo o diñeiro que foi da Xunta, que foron varios millóns de euros, dedicáronse a remozar o hospital e, sobre todo, para que ese hospital pudera ser vendido ao exterior, ou sea, vender os servicios, porque é un hospital que en estos momentos ten 10.000 socios, ou un 40% deles de galegos, pero xente moi envellecida e é moi deficitario. É un centro, en primeiro lugar, hai que dicir que é un centro privado, non é un centro público. E por a cantidad de socios que ten, por o número de socios, por a edad dos socios, é un centro que sufre unhas pérdidas grandes, co cual hai que buscar traballo externo. En estes momentos, en Bos Aires, fan falta 20.000 camas hospitalarias, pódense vender servicios externos e cuidar desos socios que ten. Eso por un lado. Desde xuño do 2006 ata que chegamos ao goberno, en prácticamente 3 anos, a deuda pasou de 30 a 130 millóns de pesos, que o facía inviable, e ten unhas pérdidas en estes momentos de 3 millóns de pesos ao mes. O Centro Galego hai que pensar que se fixo cargo da gestión fai 2 anos, sigue con pérdidas grandes, e o que hai é que buscarlle unha solución, taponar esa hemorraxia que está producindo, porque unha administración en estes momentos non se pode facer cargo dunhas pérdidas que ademais poden ser subsanables. En ese sentido, hai que pensar que a Fundación Galicia Saúde, que xestionaba o Centro Galego, 5 membros son do goberno galego, 5 membros do Centro Galego, son 10 persoas as que xestionaban. Hai que pensar que houve unha grave irresponsabilidade por parte do goberno anterior, porque os propios estatutos dicían que esa fundación había que disolvela, co cual podíamos ter responsabilidades, ou podían ter os patronos e os que estábamos ahora responsabilidades hasta de tipo penal. En ese sentido, iniciouse un procedimento dun concurso de acreedores, onde o principal está en Argentina, o secundario está aquí, e estáse resolvendo. A carga económica que supón para a Xunta esa responsabilidade que nos deixaron do goberno anterior é importante, estamos resolvendo, e a intervención
a intervención do goberno argentino foi a petición dos directivos, de socios e dos empregados do hotel. O INAES, o que intervén o Centro Galego, o único que está intentando en estos momentos é buscar mercado para que ese Centro Galego non sea deficitario e cubrir esas deudas. Imagínome que por un tempo determinado esas deudas que vai generando mes a mes en estos momentos que sigue generando o propio Centro Galego. Primeiro, nós non nos podemos meter como administración na vida de ningún centro porque son entidades privadas. O que si nos preocupa do Centro Galego, en ese sentido, fixémoslo saber á presidenta, unha presidenta que eu creo que ten os pés no chao e que está facendo unha labor grande, pero claro, encontrouse cunha losa encima importante. Marta Donsión, fixémoslo saber á presidenta, fíxollo saber o presidente, o embaixador de España na República Argentina, que si nos preocupa dentro do Centro Galego, primeiro, a utilización, e sobre todo nun país que fan falta camas hospitalarias, é que se intente ese tipo de camas utilizalas no beneficio dos doentes dese país, pois parecenos magnífico porque eso axudaría a solventar os problemas económicos, pero por outro lado, usted sabe que o Centro Galego ten tres patas importantes: o hospital, a parte mutual e a parte cultural. E dentro da parte cultural hai un acervo cultural importante galego que si pedimos que se preserve, o sea, ali hai obras de un valor incalculable e que forman parte do noso patrimonio, tamén do argentino, pero do noso patrimonio, e eso sí que pedimos que se preserve. A utilización do hospital, que é o que dá realmente pérdidas, parecenos moi ben que se optimice ese hospital para que non dé pérdidas, pero por outro lado que se preserve o patrimonio. O que pasa é que eu creo que en ese sentido non me gusta, digo aquí con toda honestidade, non me gusta a posición de ventaxismo político que ao mellor algún partido está intentando utilizar. Tamén lle digo que non me preocupa de cara ao futuro porque sabe que a vida termina nos pondo a todo o mundo no noso lugar. Entonces, bueno, cando algún diputado socialista fai algunha reflexión neste sentido, conocendo a realidade ou intentando conocer a realidade, eso sí, dedicándolle pouco tempo á realidade do Centro Galego, porque o Partido Socialista dedicoulle 7 minutos na anterior legislatura. Nos dedicámoslle moitos días, moitos meses, anos ao Centro Galego, en ese sentido, que en un momento determinado que fagan un comentario en ese sentido, creo que non axuda en absoluto. Pois esperemos que se solventen todas esas dificultades. Tiña eu moitas máis cuestións polas que preguntarlle, pero quedamos xa sen tempo, así que terá que ser noutra ocasión. En todo caso, como dicíamos, Santiago Camba, secretario xeral de Migración en funcións, aínda próximo conselleiro de Emprego e Seguridade Social en Argentina. Moitísimas gracias por estar connosco. Agardamos a que volva e que nos veña a visitar de novo. Moitas gracias por a entrevista, moitas gracias ao Correo Galego. É un periódico que para min é dos periódicos de cabeceira, e cos que sempre tuve unha relación magnífica, e gracias, sobre todo, por a difusión que se fixo en estos anos das labores de emigración da que estamos orgullosos e moi contentos. Moitas gracias. Pois moitas gracias a vostede, noraboa, moita sorte. A todos, grazas por acompañarnos unha semana máis en Este Lae, falando sempre cos protagonistas da actualidade.